que che pareceu Pepe, Marcial? Eu estou convencido que Pepe sí vai ser o compañeiro de Luchi. Gracias. Non sei por qué. Gracias. Vino moi guapo e, sobre todo, moi ilusionado. Gracias. Eu penso que estades ante unha grande oportunidade os dous. Imos intentalo, pero eu Gracias. teño ganas de conocer a Pepe tamén. Tamén, eu máis que ti. Vou buscar a Pepe, porque claro, Marcial onda Pepe. Marcial non mo trouxo, eu teño ganas de conocer a Pepe e de que Pepe coñeza xa a Luchi. E máis, supoño, claro. Estás nerviosa, Xa teño aquí a Marcial, non Pepe, digas eso. Luchi, xa teño aquí a Pepe. Está Pepe preparado? Vas a flipar. Sí. Pero... Público, como é? Vente comigo. Público non lle pode... Pode decir nada. Aí ven Pepe. Non mires, non me fagas trampa. A sentarnos ahora, non podes botar a cabeza para diante. Vale, non me fagas trampas. Entonces, vamos a facer unha cousa. Para que non o vexe, eu póñome aquí. Que Pepe, malos somos. podes sentar aquí. Que malos somos, Luchi. Eu axúdamos, indo vos Si queres a opinión do público. Quero. Pois imos a preguntar ao público. Fan boa Estás ben, parella ou non? Pepe? Gracias. Pepe ben, guapo non, Público, gracias. guapísimo. Mira que tramposos somos, Luchi, que antes estabas vendo aí todo o programa nas pantallas que temos diante e agora xa non hai nada. Bueno, non nos imos a facer que agarden tanto. Imos vos deixar que vos deades a man. Luchi. Non sei que me queres dicir. Estalle preguntando. Que estás moi nervioso. Ele que está moi nervioso. Mira, Pois anda que ti... Ele está... Pois anda que ti... Eres un mentiroso. Mira, Eu non estou nerviosa. a man dereita de Luchi pode meterse por... Espera. Porque, claro, non digo onde meten a man e por meto meu nun lío. Podedes vos dar vos a man se queredes. La derecha. Non, ti pica tú a esquerda. Aí. Ti crees que non podes mirar, Pepe? Ti crees que sea a man correcta? Pepe está poñendo unha cara rara. No. Marcial, deixa de facer trapalladas, que están aí os pobres sufrindo. Non se gustaba a miña man, Pepe. Non pode ser. Ai, E agora cambiou. Pepe, que sintes? Que sentes? Bueno, sinto unha señora que está deseando conocerme, igual que eu a ela, e a ver se nos encontramos por un bo camiño. Un bo camiño que non notemos e o buscamos. Buscamos porque ambos temos unha soledad moi grande encima e queremos intentar quitala. E Luchi que sente? Ai, Luchi, sinto muitísimo. Eu tamén teño moitas ganas de conocelo e que todo nos vai ben e que sea para toda a vida, que dure moitos anos. Luchi, que che pasa con ese pano que tes na outra man que non faz máis que darlle voltas? Quen eu? Sí. Pois, mira... É o teu apoio, para non estar nervoso. Exacto, porque eu non Eu podo... creo que... Se lle pudera mallaba a Marcial, pero... A min. Malláballe, dos nervios que ten, claro. Pois teño que... Porque me engañastes, simplemente por Imos eso. facer unha cousa, Luchi, Pepe, imos ir apartando o biombo. Para que vos vexades. Apetece? Ou se non vos apetece, non o apartamos, Sí, por favor, como que no, sí. Este, ademais, é moi doado de apartar. Sí, sí ou non? Gracias, público, gracias. Público, sí ou non? Sí. Aí que se escoite. A ver, que aí vai. Pepe, vai xirando a cabeza. A ver. Hola. Hola, Luchi. Hola. Me alegro. ¿Qué pasó ahora? Pues que... Bien, ¿verdad? Gracias a estes monstruos da televisión, estos presentadores que o fan moi ben, de maravilla. Pero moi ben, ole. Gracias a vos. Grazas a vos, porque os protagonistas do programa sodes vos, os valentes que cada día vos sentades no noso programa para rematar con esa soidade. Encántame como vos abrazastedes cando vos vistedes, parece que xa vos conocíades e non. Encántame como estades agarrados da man agora mesmo. Bueno, pues si fuera por mí xa nos conocíamos a semana pasada. Pero fíxoche esperar, Pepe. Sí, sin dudalo nada, pero... Escoita, eu sei que Luchi che dixo: Pepe, home, se podes ir de camisa, vai de camisa. Pepe, pero a mí gusta o look que traes, A mí tamén.
Sí. Bueno. Que ben juvenil, ben juvenil. O que Ten un pasa look que moi juvenil. Apetece vos seguirvos conocendo, pero un pouco máis na intimidade? Sí, por supuesto. Vai haber cámaras, Por unha supuesto, intimidade, no pero pasa imos ter nada. unha cámara Verdad, aí público, mirándonos, que sí. Sí, gracias. O público é soberano, claro que O sí. público é o que manda aquí. Facemos unha cousa, mandades Lucy. vos. Bueno, nos, pero o público axúdanos. Nuns minutos estamos Gracias. pendentes en contacto con vos para que nos vayades contando como vai Que tal vos a vai? relación a medida que vai avanzando. Falade o que Me gusta. queirades, despaciño. Que dis que che Que me gusta? gusta. A mí tamén me gusta, a mí tamén me gusta. A mí tamén me gusta. Bueno, A ti tamén che gusta? Hombre, claro. Ahora tendes vos que conocer de Blanco en corazón botella. e ides ter unha conversa íntima e cunha merendiña, un café aí que vos imos a poñer que bien. e despois salides ao final do programa e contádesnos. Mira, quixera dicir unha Claro, cousa. Pepe, o que queiras. Unha pequena cousa. O que queiras. Para os meus veciños de Velle, de Ourense, que están dudando de que aquí non é certo nin realidade o que estamos aquí pasando. Sí, hai moitas. Pois sí, a persona que eu estou dudando que non o dude nada é que chame o número da televisión. É que veñan aquí a É que comprobar veñan que aquí isto é a real. comprobalo, que isto... Que isto é real. É real, con moito cariño. Grazas, Pepe, Con Lucy. moito cariño. É que é real. Encántame que digades isto, porque vos sodes o exemplo Claro, claro. de que isto Gracias, punto. é verdade. Porque unha Isto cousa que é o real. digamos nós, e No, outra no. cousa que o digades vos, Pepe e Luchi, que acaban de encontrarse, de verse por primeira vez no noso plató, e xa están sentindo algo, pero nós queremos deixalos solos, con esa intimidade. Agradecémosvos Xa todo non se- o xa non voso se deixa. ánimo. Era daqui sentadiños que vos veñen a recoller. No. Vale? Non nos soltamos a... Pepe, Gracias, punto, gracias. deixo xa a miña man tamén. Bueno, pues ala, Pero non che gusta como a de Luchi, gracias. eh? Qué bonito, ¿eh? Qué bonito.